A Comisión Europea propón reducir os fondos para a pesca nun 60% entre 2028 e 2034. Manolo Ruiz, portavoz da Comisión de Pesca no Senado, alerta que a situación podería afectar gravemente ao sector. A Comisión Europea presentou recentemente a súa proposta para o marco financiero plurianual que abranguerá o período entre 2028 e 2034. A pesar do incremento global nos orzamentos comunitarios, o sector pesqueiro verá unha rebaixa drástica do 60% no seu financiamento, pasando de 6.000 millóns de euros a só 2.000 millóns. La verdad es que llevábamos una sorpresa no mes xa de xulio-agosto, no verán, ca nova proposta da Comisión Europea sobre o que tiña que ser o marco financiero plurianual que empezará pois no ano 28 hasta o 34, no que, a pesar da gran crecida que tiñan os presupostos comunitarios para o que é a pesca, pois había unha rebaixa do 60%. O portavoz do sector pesqueiro tamén criticou a proposta de centralizar a distribución dos fondos nun Fondo Nacional de Pesca. A súa preocupación radica na falta de transparencia e no risco de que a pesca quede relegada a un segundo plano fronte a outros sectores. Bueno, temos presentado unha iniciativa por esa sorpresa que recibíamos este verán, cando a Comisión Europea pois propoñía unha rebaixa no seu marco financiero plurianual pois do 60% para a pesca. De os 2.000 millóns pasábamos a 1.120 que España pois pode, en este caso, ter, pero tamén víamos como se propoñía un fondo nacional de pesca completamente pois centralista. Ruiz explicou tamén que os novos fondos propostos non serían individualizados, senón que se integrarían nun gran fondo compartido con outros sectores, o que complicaría a súa xestión e reduciría os recursos para a pesca. Veíamos tamén como pois novos fondos que se propoñen para a pesca non eran individualizados, sino que iban dentro de un gran fondo no que a pesca volve a ter pois importantes problemas competindo con outros sectores, pero tamén podíamos ver como estes fondos ademais non eran finalistas, pois unha gran parte tiñanse que dedicar ao que é aspectos ambientales, un 38%, si mal non recordo, un 6% a aspectos sociales e claramente productivos, solo o resto por pouco encima do 50%. Ruiz fixo un chamamento directo ao goberno español, exixindo unha postura clara en contra deste recorte e a defensa dos intereses do sector pesqueiro. O que propoñíamos é que o goberno diga claramente e se manifeste sempre claramente en contra deste fondo, que se é necesario bloquee ese acordo que se ten que tomar por diversas institucións da Unión Europea, que busque os socios máis fiables dentro do que é o contexto da pesca para evitalos. Tamén pedíamos pois que ese fondo nacional que ten que o Estado casi repartir de forma discrecional pois contemple ao menos o mismo que tiña o FENPA e polo tanto que é moi difícil que o mar e todos os grandes obxectivos que ten podan subsistir si carecen de os fondos necesarios para leválos adiante. O sector pesqueiro agora espera que o goberno español actúe para bloquear a proposta da Comisión Europea e garanta que os fondos para a pesca sexan suficientes para asegurar o seu futuro e a súa sostibilidade.